Neste vídeo aprenderemos a crear e configurar un mapa digital interactivo con UMAP para que sexa máis doado engadir marcadores. Imos ao sitio de UMA. Crememos en facer un mapa e comezamos a preparar o noso mapa digital interactivo. O seguinte será localizar a zona onde está a ruta. Para iso movemos o mapa e achegamos a vista co zoom. Unha vez atopada a zona debemos escoller un tipo de mapa, o formato máis adecuado dependerá das características da ruta. Para este exemplo escollemos ciclosmo porque nos gustan as cores e a representación do relevo. O seguinte paso é poñer un nome ao mapa e se queremos podemos engadir un texto de descripción. Prememos na icona para editar os datos e cando pechamos o panel xa se cambia o nome. Agora crearemos unha capa para debuxar a ruta. Hai que premer na icona de editar capa e escoller engadir unha capa. Comezamos a definir as propiedades da capa, nome, descripción e forma. Podemos utilizar calquera cor para a ruta, pero é importante que destaque sobre o mapa e sobre as cores doutros elementos. Neste caso escollimos cor navy, ou sexa, azul mariño. Coa opción peso axustamos o grosor da liña. No paso seguinte xa podemos debuxar as rutas sobre o mapa, para isto temos que premer na icona de crear liñas. O procedemento é sinxelo, só hai que ir facendo clic no mapa nos puntos que forman a ruta. Para rematar facemos un dobre clic. En calquera momento podemos editar e mover a liña. Os puntiños da ruta permiten arrastralos para modificar a forma da liña. No panel de propiedades escollemos a capa, neste caso será a ruta, e escribimos un nome para o percorrido. Non hai que cambiar outras propiedades porque xa definimos esas propiedades ao crear a capa. Prememos en guardar para facer os cambios permanentes, veremos un panel co enderezo de edición do mapa. Calquera persoa que coñeza ese enderezo poderá editar o mapa. Para cambiar os permisos de edición do mapa prememos na icona de actualizar permisos. Para coñecer o enderezos en edición do mapa buscamos a icona de compartir do menú da esquerda que aí temos o enderezo web para facer público. Co botón de vista vieu activas a forma como verán o mapa as persoas visitantes. Para continuar coa configuración do mapa, facemos clic en editar. Agora toca crear as capas para os marcadores. O noso mapa digital interactivo terá 4 tipos de marcadores: puntos de precaución, puntos de interese, puntos de información e puntos de animación. Cada tipo de punto ten unha cor e símbolo diferente. Como exemplo, crearemos unha capa para os puntos de precaución. Debemos escribir un nome, descripción, escoller a forma, cor e símbolo. Este tipo de marcadores terá cor amarela, forma de marcaxe e símbolo de rombo. Tamén axustaremos o formato da interacción, que será xanela grande para que se vexa ben a fotografía. A interacción refírese ao que sucede cando unha persoa fai clic sobre o marcador. Poñemos un marcador de proba para comprobar que todo foi ben. Non esquezas comprobar que ese marcador pertence á capa de puntos de precaución. Eliminamos o marcador de proba coa icona da papeleira. O seguinte será crear as outras 3 capas de marcadores. Pero xa coñeces o procedemento e non o repetiremos neste vídeo. Gardamos e xa temos o mapa coa configuración.